A música e bailes tradicionais animaron o inicio de San Isidro de Pol na Carballeira de Mosteiro. Que vimos sempre, temos aquí a casa, vimos toda a familia e non salimos aquí prácticamente. Hai que vir aquí a festa, que é de todos os anos e é unha festa moi bonita e é moi bien, moi bien. Ademais, as mulleres rurales están facendo eso que é o máis importante. As mulleres rurais da Asociación Olvido levan 17 anos organizando a festa. Para manter vivo un concello, para que non desaparezca, morra, como morre en algún concello por non ter vida, digamos, pois as mulleres tomamos a iniciativa de facer esta feira para que traballe, das a conocer o concello, e todos os comerciantes que temos no concello, darles un poquinho de vida. Unha labor que xunto a do seu concello acabou a pregoeira deste ano a xinecóloga natural da parroquia de Arcos, Elsa Fernández. Quero eloxiar o esforzo que o concello está a facer para mellorar a vida dos seus veciños. O alumado público, a traída da auga, a mellora das estradas, a construción dunha residencia da terceira idade para os nosos maiores e de un tanatorio, evitando así que a xente teña que desprazarse aos concellos próximos. Tras a intervención, flores e a insignia de Pol, que recibiu de mans dun alcalde agradecido tamén ás mulleres da Asociación Olvido. Desde o concello estamos orgullosos polo seu traballo, porque unha cousa é velo agora montado e outra cousa é chegar a este punto, non? Elas dedican moitas horas toda a semana para preparar todos os produtos que elas teñen elaborado. A mostra multisectorial xuntou este ano 40 expositores chegados de toda Galicia e Asturias. Entre eles, este escultor da Pumarega no municipio de Castro Verde. A madeira máis utilizada en min é o castiñeiro e a cerdeira. Pero despois eu utilizo todo porque eu as madeiras que eu nunca tiro un árbol para fazer unha escultura, nin unha obra, nin nada. Eu recupero todo o que está tirado por ali, é o que fago. Con esta feira a vinculación que teño é da xente que eu conozco aquí, son a maioria deles amigos. É chegada a hora do xantar, o sábado, tripas e callos. E ora imos comer as tripas e os callos, que son gratis. E mañá comeremos, se Dios quere, o cocido, que ese sí, hai que pagalo. Pero bueno, hai que pagar algo tamén, que hai que axudar. Por eso vimos, para axudar a toda esta xente que organiza todo isto. Do cocido, o domingo servíronse 700 racións. O cocido de Pol leva todo tipo de aquí da zona. Todo é, bueno, leva repolo, leva os garbazos, os patata, por supuesto, leva costela, leva ternera. Na súa preparación participaron máis de 60 mulleres, coa colaboración das súas familias. A demostración en vivo de oficios tradicionais como a deste ferreiro foi outro dos alicientes da feira deste ano na honra de San Isidro.